Os armadores denuncian un reparto desigual da anchoa, onde os barcos máis grandes levan a mellor parte das capturas. A falta de acordo entre as confrarías e produtores mantén a polémica aberta, e moitos aseguran que a situación non é xusta para os pequenos armadores. O reparto das cotas de anchoa segue sendo un tema de controversia entre os armadores. Segundo denunciaron algúns representantes do sector, a situación permanece como estaba, sen avances significativos para mellorar a distribución. Si se iba a mirar ahora mismo que están facendo esa reunión en Celeiro para mirar todo como está a pesquería, o que se vai a sacar, o que non se vai a sacar, era o momento de que as cofradías, os que nos están representando as cofradías, os que non estamos en as asociacións de produtores, tiñan que facer unha reunión e levala ali e dicir que é o que pasou este ano co reparto, porque se quedou de que se iba a mirar para ver como estaba. Está fatal. A maior parte da captura parece estar nas mans dos barcos máis grandes, o que, segundo os armadores, non é xusto. Está fatal porque se lle dou a anchoa, douselle aos barcos grandes, todos. Se lle dou que non lle pertenecía tanta, porque eles non é normal que nun reparto donde uns pescan 2 toneladas máis diarias cos demais, cando a cuota é de todos. A situación é especialmente crítica para os armadores máis pequenos, que denuncian a mala repartición e xestión. E volver a tratalo cos armadores das cofradías, porque as cofradías que doulle o 10% e ainda estes señores non están contentos despois de levar a maior parte, non están contentos co que levaron, e ainda lle queren sacar, este ano sacouse un 3% para pescar máis, e ainda queren levar disco 5%. Non o vemos normal, non o vemos normal. Xa os que quedamos sin cuotas individuales, porque nós tuvemos que entrar na cofradía despois de levar 40 anos, que xo levo repetindo moitas veces, pescando as anchoas alá no País Vasco. Unha das propostas que se fai dende o sector é revisar a distribución e agrupar os barcos en función da súa capacidade. Eu creo que debíase de volver a mirar todo eso, agrupar outra vez todo o peixe e repartilo por GTs, ou desde nada de GTs hasta 50 e 50 para arriba outra proporción, senón por tres partes, desde os máis pequenos a 20 GTs e de 20 GTs a 50 GTs e de 50 GTs para arriba, pero así como está, eso é un roubo aos demais. Con esta situación, a preocupación tamén se estende ao relevo xeracional. Queremos poñer a xuventú a traballar. Como se vai poñer a xuventú a traballar? Non se pode. Queren que haga máis armadores. Os armadores, o único que están facendo é vendendo as cuotas e pasando os barcos para África, sin papeles, sin cuotas. Ese é o único que están facendo. Non, as cuotas teñen que quedar nas cofradías. Ese era o máis normal. As propostas están a ser debatidas, pero a falta de acordo entre os armadores máis pequenos e os das cofradías continúa a ser un obstáculo para chegar a unha solución.